2 minutos celebrando a noite boa aquí en Onda Cero coa alcaldesa de Santiago, que por certo, bueno, pues que esta última entrevista que temos aquí no estudio deste ano, alcaldesa. Bueno, como vive vostede este ano 2025 e sobre todo, que agarda vostede para Compostela no ano 2026? Bueno, pues creo que foi un ano 2025 moi intenso, con noticias e acontecementos moi potentes. Pasará a historia o retorno das esculturas do mestre Mateo, volvendo despois de todo ese tempo, non, en poder da familia Franco. A verdade é que é un momento histórico ese regreso, e é algo do que creo que temos que marcar, sinalar como elemento principal, ademais como elemento de orgullo, de dignidade, do que é pois a loita pola devolución do patrimonio roubado, e con agradecemento tamén ao traballo realizado por corporacións anteriores. Logo tamén foi un ano moi importante porque se puxo en vigor o que é o imposto de estadías turísticas, a máis coñecida como taxa turística, unha realidade que tamén era un clamor na sociedade compostelá. Todo o mundo quería, todo o mundo desexaba que chegase ese momento, e finalmente pois conseguímolo desde o Goberno de Santiago, desde o Concello de Santiago, sendo pioneiros e sendo capaces de facer que hoxe máis xente e máis concellos que tamén o poidan sumarse a esta iniciativa. Foi un momento moi importante, un ano moi importante para obras. Tivemos unha cantidade de obras moi relevantes. Pensemos pois na obra do Pombal, pensemos en Puente la Reina, pensemos en que se está facendo García Lorca, en obras pequenas de accesibilidade en distintos puntos da cidade. A verdade é que un ano moi intenso en todo o que ten que ver coas obras, e digo porque poderíamos sinalar pois moitas outras cuestións en obras relacionadas con infraestructuras deportivas tamén. Foi un ano en que conseguimos fondos europeos, unha importante cantidade, van ser pois 8,6 millóns para todo ese proxecto de transformación urbana que vai ser a toda a zona norte da cidade, e de accesibilidade tamén. O que puxemos en marcha pois ese concurso internacional sobre o conector central da cidade, para que realmente haxa un punto de inflexión, un antes e un despois, e unha permeabilización entre a cidade histórica e o resto do conxunto da cidade. E sobre todo, eu creo que temos pois un moi bo pecharlle o ramo a este ano pois co que foi pois o proceso de licitación do contrato de autobuses, o inicio xa dese contrato de autobuses, que a partir de agora iniciará un camiño nos próximos meses até intentar que este adxudicado en 2026. Así que, como me preguntabas, que é o que espera de 2026? Claro. Pois que poidamos adxudicar ese contrato de autobuses, eso que vai significar pois ter xa 67 autobuses novos, que vai significar máis liñas, que vai significar esa Transantiago que vai a ir desde os inicios, a fronteira entre Milladoiro e Santiago, a fronteira entre Sigüeiro e Santiago, e poder percorrer ese Transantiago, ou que vai supoñer que haxa bus nocturno de mércores a sábado até as 5 da mañá, ou que vai supoñer esas liñas alimentadoras do rural para que ningunha parroquia quede sin servizo. Realmente creo que ese é o máis esperado, non, para 2026, sin ningunha dúbida, que iso poida ser unha realidade, e logo continuar facendo que é o traballo de mantemento, de rúas, de parques, de xardíns, continuar avanzando nas obras numerosas que están iniciadas e que temos que completar, poñer en marcha ese proxecto, non, de Horizonte Compostela con fondos europeos, e xa digo, e seguir colaborando e acompañando a todo o tecido importante, cultural, asociativo, veciñal, deportivo, que con esa participación social escoitar as súas demandas a través dos consellos de participación cidadá. Esas son máis ou menos, creo que as grandes liñas, non, do que temos nun concello que leva apostando moito polo social, e onde levamos facendo, pois eu creo que un traballo moi intenso para mellorar e transformar a vida da poboación de Compostela. Pois, doña Goretti San Martín, que hoxe temos un programa, bueno, pois apretadiño, porque noite boa. Normal, noite boa, e hai que aproveitar tamén para falar de cousas distintas, non? Que este día que pide, non? Pide un pouco, pois, falar de festa, non? Pois falar de festa, Andreu, que si. Festa agora mesmo de tardeo polas ruas de Santiago. Despois irá vostede a ver a Chus, ao Paluso. Delle un abrazo enorme, porque xa non a molestamos máis, que mandelle non sei cantos WhatsApp, pero está a tope. Sí, eu tamén quería falar con el antes de ir, pero nada, chegarémonos por ali xa, como
sempre, e vemos que está todo o mundo pois vamos, expectante e querendo colaborar, axudar. A verdade é que é un momento moi bonito, creo que ninguén debía de perderse, non? Pasar por ali e ver o voluntariado en acción e ver ademais a intensidade con que Chus toma cada un dos momentos, cada unha das accións de poñer as cousas na mesa, de poñer a comida, de ter agasallos para nenos e nenas. A verdade é que é unha cousa fantástica, non? Pois Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, deseámoslle para vostede, para todos os seus, para toda a súa familia, para o Concello de Santiago, moi feliz noite boa e, por suposto, moi bon Nadal. Pois eu o mesmo, quero de aproveitar para desexarlle a todas as persoas que nos escoitan, a todas as persoas de Compostela, que teñan moi boas festas, que aproveiten para ter ese tempo para falar, eu tamén o dicía, tamén para ler ou para ir ao concertos, para ir ao teatro, para viaxar, pero que se lembren sempre de que poden volver a Compostela, que retornen a Compostela, que sempre será un sitio e un espazo de acollida, un sitio e un espazo de agarimo e de compromiso. Desexarles para todo o mundo que teñan moi boa estrela para o ano 2026. Alcaldesa, moitísimas gracias e feliz noite boa. Pois igualmente. 1:38.